nosa campaña deste ano Leva Lenda, erradiquemos a cultura da violencia machista. Para erradicar a cultura da violencia machista, é preciso detectar o machismo, crear conciencia, mudar conductas, eliminar os micromachismos da nosa sociedade. Para ello, temos que estar alertas e non deixar pasar ningún comportamento machista, ninguna actitude ou idea discriminatoria, eliminar a cultura da violencia contra as mulleres. Dita violencia na súa forma máis grave acaba cos asesinatos das mulleres, pero hai violencias que se producen a cotío, como as arrogancias, as amenazas, as descualificacións, a discriminación, o abuso verbal, o abuso emocional, o acoso. Estas non están contabilizadas, pero as vemos a cotío, nas nosas vidas, na nosa contorna, xa que formamos parte dunha sociedade machista e violenta. Nós non queremos ser cómplices, por iso pedimos dende agora que a nosa actitude ten que mudar. Temos que criticar esas culturas de violencia machista. Non podemos ver para outro lado. Temos que identificalas e censuralas, non quedarnos paradas. O cambio comeza por cada unha de nós, por cada un de nós. Actuemos, deconstruámonos. María José, Adela, Sara, María Belén, Mónica, María Elena, María Luisa. Sete mulleres foron asesinadas na Galiza no que vai de ano, víctimas da violencia machista. No primeiro semestre había 2.569 denuncias presentadas por esta causa. Estaban ademais en vigor 5.277 ordes de protección e os xulgados comunicaron 402 medidas de protección e afastamento. A rede de centros de acollida tivo no primeiro trimestre unha ocupación media do 62,41%, prestando servicio a 140 persoas, 77 mulleres e 63 menores, e recibiron atención psicolóxica por violencia machista 226 persoas. Malia isto, reducíronse os orzamentos, sobre todo destinados a igualdade, protección e promoción da muller, que pasaron de ter 32 millóns de euros no ano 2009 a tan só 5,8 millóns no ano 2014. Entre todas e todos temos que propiciar cambios e alternativas. As mulleres levamos moitos anos identificando os micromachismos, pero agora creo que é o momento de integrar os homens tamén. Tedes que identificar tamén esa cultura machista para poderla eliminar entre todas e todos, xa que, se as mulleres vivimos en paz, o mundo vivirá en paz. ¡Contra el machismo! ¡Activismo! ¡Contra el machismo!